E, de feito, mirando os prezos, na Hora Galega nós queremos facer un experimento que activamos dende hoxe mesmo e cada venres de aquí cara ao Nadal. Imos ir mostrando unha listaxe de diferentes produtos moi típicos neste mes de Nadal. Estamos na derradeira semana de novembro e estes son os prezos que nos atopamos hoxe. E imos ir vendo ao longo do mes de decembro, ao longo do mes de Nadal, como van evolucionando. Mirade, hoxe nos mercados atopamos tenreira a 15,49, as ameixas, xa sabedes, do máis buscado, andan entre 34 e 50 euros o kilo, dependendo o tamaño e a calidade. Centola tamén, 34,50, bacallau, que non pode faltar nunha boa mesa de noite boa en Galicia, está bastante ben, 24,50, e as uvas, pois se teñen pepitas ou non teñen pepitas, andan 5 euros, 7 euros. Como vos digo, iremos comprobando cada venres os mesmos produtos como van subindo ou non daqui á semana de Nadal. Estes prezos por agora están bastante xeitosos. Rocío, hai outros produtos que podemos decir que son máis exclusivos que xa tiran para arriba, non? Eu xa meneo a cabeza, Espiño, porque se falamos de exclusivos, produtos exclusivos con prezos máis que exclusivos, estamos falando do meixón, aí o tedes, 700 euros o kilo. Claro que tamén para a captura do meixón ten o seu couso, porque mirade, os pescadores teñen que ir de noite ao río Miño, con lúa nova, para que este algo máis escuro e así o meixón suba para arriba. Por que tan caro? Porque bo meixón hai moi pouco. Ouro en movemento, ouro branco. Diego, no teu paraíso, ouro branco, o meixón. Hombre, dicen que é, ¿no? Pero bueno, oye, se hai pouco, se valora. A canto está o kilo? Hombre, na lonja pagouse entre 650 e 720 euros. É que non nos fartamos ademais de mirar para ela, porque case como se nos falase, Diego, é meixón do Miño. Sí. Meixón do Miño, sí. Dese medio cento de embarcacións que foron a súa captura, podemos dicir que prácticamente todo mercaches ti. Sí, bueno, casi por completo a luna foi nosa, sí. De que cantidade, de cantos kilos falamos? 130 kilos, máis ou menos, 130 a 140 kilos. Vivimos desde logo cun dos animais, alimentos, manxares, ouros máis cobizados tamén a estas alturas do ano. Sí, no Natal é moi característico que a xente tamén coma, no, meixón polo Natal, é verdad. Agora queden estes dous cestos, Diego, con que cantidade? 10 quiliños xa ao final da semana. Cantas poden caber nun kilo? Porque son tan pequenas. A estimación falan de 1.800, 2.000, 2.200, oye, eu non me boto a tarde a pesalas, nin a contalas, a verdad. Por que un ouro branco? Bueno, o meixón? O meixón, temos cantidades moi limitadas, está moi controlada a pesca ahora mismo e hai unha demanda, como a trufa, como caviar, tes demanda, hai pouca oferta, e os precios suben, mercado. Esta é a maneira, Diego, que tes agora sí xa de levala a quen xa merca. Eu prepararía as miñas bandexiñas, van así en vivo. É o sistema que tes importante porque vai identificado tamén para avalar que se trata de eso, meixón do Miño. Vivo do río Miño. O ouro branco transformase en amarelo ata que chegue e avale xa nese restaurante que estamos co produto vivo de calidad.